bos días a todos a todas. Nesta ocasión atopámonos con Noelia Seijas Otero, concellera de Deportes de Lalín. Moi bos días, Noelia. Bos días, que tal? Bueno, pois primeiramente dende a nosa federación gustaríanos agradecerche a túa presenza neste campeonato. Nada, pola miña parte, dentro do Concello de Lalín, queremos darvos gracias a vos por ter contado con Lalín para desenvolver este campeonato galego de karate, e eu creo que está todo indo perfectamente, todo sobre rodas, e nada, que gracias a vos por contar con Lalín para vir aquí. O prazer é noso, Noelia. Bueno, pois para comezar un poquinho a entrevista, gustaríame saber pois que opinas sobre como foi o desenvolvemento do noso campeonato tanto na xornada de mañán como agora na xornada de tarde. Cales son as túas opinións? Nada, creo que xa me adiantei un pouquiño dicindoche antes, eu creo que está indo todo ben, tanto pola xornada de mañá e a da hora tamén. Na de hora é certo que como compiten nenos, sí que vexo que hai moita máis xente, porque claro, con cada neno sempre veñen os pais, a veces os avós, pero eu creo que a verdad que está indo todo de maravilla, sí. Pois moitísimas grazas, nos a verdad sentímonos super agradecidos de poder vir aquí ao voso concello, de poder amosar o nivel do karate galego que cada ano, bueno, estáse incrementando. Bueno, tamén poder amosar un poquinho os nosos valores do deporte aquí no Concello de Lalín. Sí, eu creo que, bueno, cada deporte inculca uns valores a todos os deportistas que o fan, e o karate é un deles que inculca, bueno, antes falaba co presidente Óscar e con Ruth tamén, que o karate, igual que outros deportes, inculca pois, o esforzo, o sacrificio, invertir moitas horas para chegar a ser o mellor no que estás intentando lograr. Sí. Sen dúbida, ao final, bueno, prácticamente en todos os deportes temos a resiliencia, a constancia, como valores fundamentais, o respeito hacia os compañeiros, que, bueno, iso aquí en Lalín sabedelo moi ben, xa que, como todos sabemos, sodes un concello moi activo a nivel deportivo. Podemos contar coa vosa presenza na Gala do Deporte, celebrada no pasado mes de decembro. Bueno, pois aproveitando un pouquiño isto, gustaríame preguntarche, ti como concellera de Deportes, cales serían as disciplinas que destacarías no Concello de Lalín? Pois o que acabas de decir, sí que é certo que Lalín é deporte e aquí temos casi 30 disciplinas deportivas. Creo que non podería escoller destacar unha entre as 30, porque creo que, bueno, entre as casi 30, porque creo que todas son esenciales. E sí que é certo que en algúns deportes hai máis deportistas que destacan máis no nivel, pero creo que eso, non me vou a decantar por ningunha, porque creo que todas fan un traballo fantástico, como falábamos antes, inculcando valores aos seus deportistas, tanto no deporte base como que non é base. Dende logo, por suposto que sí, ao final o deporte é vida, é un estilo de vida, é saúde, non? E, bueno, hai que valoralo todo co valor que ten, que é moi grande. Hai que valorar tanto os deportistas como agora, por exemplo, que estamos vendo aquí que hai moitos pais que veñen cos seus nenos, e valorar tamén o sacrificio que fan os pais ao traer e acompañar diario, levar a entrenar sempre aos seus fillos e fillas. E nada, como ti dis, o deporte é un estilo de vida, sí. Sen dúbida, ao final as familias, bueno, os nosos deportistas son super importantes, todo o contexto que rodea os competidores, porque sen eles non sería posible. Totalmente. Aínda hoxe, bueno, o feito de que este campeonato se estea desenvolvendo aquí en Lalín, Ruth Lorenzo é de aquí de Lalín, e decíanos que, claro, ao desenvolverse aquí, pois claro, que toda a súa familia a ver, claro, como non podía ser de outra maneira. E nada, eu creo que, como dixen antes, o día se está desenvolvendo ben, que creo que este punto, aparte da gran instalación que temos aquí, que é o Lalín Arena, Lalín pois está no centro de Galicia, entón creo que lle queda ben a todo o mundo que ten que vir hoxe competir aquí. Sí. Pois sí, na verdade que sí, estamos encantados con este pabellón, tamén coa ubicación, porque iso ao final queda moi céntrico en Galicia. Sí. Bueno, gustaríanos tamén saber se para vos a realización do noso campeonato se aquí se crees que aporta algún beneficio para o concello. Pois eu creo que toda actividade sempre dinamiza, tanto sea na visibilidade de Lalín, non? Porque seguramente de toda esta xente que está aquí, igual hai xente que tivo vido aquí ao noso concello, pero hai outra que non.
E igual, pois, o feito de vir hoxe aquí, pois, di outro día, vamos a ir a Lalín, comer, pois, aquí un cocido ou o que sea. E creo que hoxe, falaba antes tamén, que o feito de hoxe desenvolverse aquí o campeonato sí que deixa unha pegada, pois, como decía, tanto social como económica, porque a xente que está aquí foi comer aos restaurantes. E ainda me decían antes, pois, que un foi comer un churrasco, outro foi... Entón, bueno, creo que sí que toda actividade nun pobo sempre axuda a súa dinamización. Unhas nun xeito e outras noutro, pero sempre axuda a dinamización do concello, sí. Dende logo, e bueno, tamén antes, anteriormente, como ben comentaba co alcalde, todos nós, os competidores, as súas familias, disfrutamos moitísimo neste fin de semana aquí en Lalín, co Entroido, con todo o seu medio, e bueno, xa nos vamos, pero con ganas de voltar moi pronto. Pois nós, sempre que o necesitedes, aquí estaremos. E eso, sempre poñendo en valor pois a instalación que temos, a xeografía céntrica de Lalín, e tamén felicitarvos a Federación Galega de Karate, pois eso, por toda a organización e todo, bueno, todo ben que está organizado este acto hoxe aquí, sí. O prazer é noso, Noelia, e bueno, xa para finalizar tamén da nosa federación gustaríamos agradecerche pois a teu espectacular traballo como concelleira de deportes aquí en Lalín. Bueno, moitas gracias, o agradecemento é mutuo. Pois moitas grazas pola túa entrevista e esperemos vernos na próxima. Seguramente que sí, moitas gracias a ti. Gracias.